Galicia toma medidas e a partir do luns suspende as feiras, concursos e certames de gando. Son medidas para evitar os contaxios da dermatose nodular, que en Xirona xa obrigou a sacrificar 2.500 animais. A enfermidade non contaxia as persoas e polo de agora está concentrada só nesa provincia catalá. Tráxico accidente en Lugo, un mozo de 23 anos perdeu a vida ao emborcar o vehículo no que viaxaba de copiloto. O condutor do coche quedou ferido no accidente que se produciu na parroquia de Ombreiro. Toca atrasar os reloxos os que os usen. Os móviles xo fan automáticamente. Volve o horario de inverno. As 3 serán as 2, unha noite máis longa que pode afectar o noso ritmo biolóxico. Que os teus olliños risas, cantos e moitas máis actividades celebraban este serán en Laza na Romaría Ponte Farruca, un festival no que o fundamental é pasalo ben e facer visible a diversidade do rural. Logo vémolo neste telexornal. Saúdos, que tal? Boas noites. Para protexer o gando vacún galego fronte ao contaxio da dermatose nodular, a Consellería de Medio Rural suspendeu as feiras e outras actividades en que convivan os animais. Ten máis datos, Iria Soengas. Si, dende o luns e durante cando menos 21 días cancelanse as feiras, poxas ou concentracións de gando vacún en toda Galicia. Ademais, queda prohibida a entrada de animais dende as zonas restringidas por casos de dermatose e só poderán chegar aqueles destinados ao sacrificio que irán directos aos matadoiros. Vaise manter a vigilancia periódica das explotacións que recibiron gando e teñen a obriga de desinsectar tanto os animais como os vehículos de transporte de gando. Compre incidir en que son medidas preventivas, que en Galicia aínda non se rexistrou ningún caso de dermatose nodular, que é unha doenza vírica que non se transmite dos animais aos humanos. Grazas, Siria. Importante que en Galicia polo de agora non hai ningún caso desta enfermidade e que estas medidas son moi semellantes ás que se tomaron noutras comunidades como, por exemplo, Asturias e Cantabria. A enfermidade comezou en Italia e Francia este verán e chegou a España o 3 de outubro. O primeiro caso detectouse nun municipio de Xirona, preto da fronteira co País Galo. En 20 días hai xa 17 focos. A meirande parte deles pertencen á comarca do Alt Ampordá, aí onde a ven sinalada. A dermatose nodular deixa polo de agora 2.500 cabezas de gando sacrificadas e 152.000 animais inmovilizados. Aquí é clave a vacinación, por iso hai despregados polo terreo, nesas zonas que ven aí sombreadas, 60 veterinarios. Voluntarios de toda Galicia traballan simultaneamente en 5 zonas castigadas polos incendios deste verán. Están repartindo palla e sementando trigo para combater as escorrentías de cinsa ás captacións de auga. Un traballo de recuperación tras o lume no que a Xunta inviste 500.000 euros. A localidade de Santa Baia de Montes, en Cualedro, é unha das zonas onde están actuando os voluntarios. Neste concello arderon este verán 8.000 hectáreas, o 70% da superficie. Agora os riscos son as escorrentías de cinza que ameazan as captacións de auga para o consumo. Nós estamos traballando para frear a erosión, non? O que estamos botando de palla con unha certa espesura para que despois cas chuvias agora do outono pois non se leve a terra fértil. Primeiro sementan trigo e sobre o gran esparexen palla para soxeitar o terreo nas zonas máis danadas polo lume. A zona a defender é esta, que vemos que se a movemos e ven a auga, despois a arrastra e os leva aos cursos fluviais. Eu traballei de bombeiro forestal no Brao e o noso xefe de brigada mandounos o que había o voluntariado este e nada. Síntome ben comigo e con ver que hai xente que axuda a recuperar todo o que se perdeu. Esta acción, na que colaboran a Consellería de Medio Ambiente e a Dirección Xeral de Xuventude, arrincou simultaneamente en 5 puntos dos máis castigados polos lumes deste verán. Na Serra do Invernadoiro e nos concellos de Chandrexa, Manzaneda, Vilamartín e Cualedro. Nesta campaña pois destinamos 500.000 euros, pero en patrimonio natural disporemos no vindeiro ano de 48,1 millóns de euros, que Ourense incrementa un 7% a súa partida. Continúa tamén o reparto de alimento para a fauna das zonas afectadas polo lume.
Dentro dunha hora aproximadamente sairá o último voo de Ryanair con destino Mallorca, dende o aeroporto da Lavacolla. Despois das ameazas, a compañía irlandesa cumpre e abandona a súa base aquí. Galicia perde así máis de 400.000 prazas nesta campaña de inverno. Demetrio Morenza. Sí, ese último voo con destino a Palma de Mallorca vai sair con un retraso considerable, xa que está anunciado agora mesmo que leva 40 minutos de atraso sobre a hora prevista. Será a última vez que faga ese voo dende aquí, dende Santiago de Compostela, como tamén foi a última vez que saliu un voo desta compañía de Ryanair dende este aeroporto de Rosalía de Castro cara a Alicante ao longo desta tarde. Suspende liñas directas a Madrid, a Barcelona, a Zaragoza, a Gran Canaria e reduce considerablemente a frecuencia de outros voos con destinos como podan ser a Tenerife, a Valencia ou a Londres. Unha situación que moitas persoas que hoxe acostumados, usuarios habituais deste aeroporto, lamentaban e criticaban. Os aeroportos galegos inician esta fin de semana unha temporada de inverno con menos servizos e menos prazas. Só mantén prácticamente a mesma oferta o da Coruña, con voos domésticos a Madrid, Barcelona, Málaga, Valencia e Gran Canaria e internacionais a Londres, Xinebra e Milán. Alvedro mesmo incrementa lixeiramente as cadeiras á venda respecto do inverno pasado, pero é unha excepción. Santiago perde os próximos 5 meses arredor de 2.600 voos. O aeroporto máis grande da comunidade é o máis afectado pola redución de servizos. Isto débese fundamentalmente a que Ryanair pecha a base que tiña nel e, ademais das conexións que limitaba ao verán, deixa de operar desde Compostela a 7 dos seus destinos permanentes, entre eles Madrid e Barcelona. Para ir á capital, que son viaxes que facemos con frecuencia, a verdad que nos vemos bastante afectados. Moitos viaxan por traballo, entón, claro, complícase os traslados. Supón un problema, porque ao final cortan comunicacións de Galicia para o mundo. A compañía irlandesa só voará desde Santiago a Tenerife, Valencia, Lanzarote e Londres, aínda que con menos frecuencias, e a Sevilla. Algúns pasaxeiros esperan que outras compañías tomen o testemuño. Hay menos rutas que son posibles para nosotros salir de las islas, ¿sabes? Teniendo que recurrir a otras compañías un poquito más caras. Teñen a oportunidade de poñelos baratos para que vaya tanta xente como iba antes. Si facía negocio Ryanair, por que non van a facer eles? A Lavacolla tamén ve mingual as rutas internacionais de outras liñas. O estranxeiro, ademais de a Londres, só terá voos directos a París e a Suíza. Peinador queda sen o seu único destino internacional regular. Londres, a partir de xaneiro, operaba o Ryanair, que abandona o aeroporto de Vigo. As conexións estables durante o inverno neste aeródromo cinguiránse a Madrid, Barcelona, Tenerife e Gran Canaria. Os que sí están previstos en Galicia durante o período invernal son algúns charter puntuais que voarán, entre outros destinos, a Exipto, Turquía, Marrocos e Laponia. Pois o tren agora vai ser clave e o Foro Cidadán polo ferrocarril continúa denunciando a deficitaria comunicación por tren das comarcas de Ferrolterra, Eume e Ortegal, excluídas do proceso de modernización do transporte ferroviario. Esta mañá reclamaron máis frecuencias e mellores servizos no traxecto entre Ferrol e A Coruña, nunha viaxe reivindicativa que os levou ata Pontedeume. Piden máis frecuencias, menos tempo de viaxe e horarios que se acomoden ás necesidades dos usuarios. Daquela o tren volvería a ser unha opción válida de transporte pros veciños de Ferrolterra e un elemento clave na dinamización da comarca. Canto máis xentes utilicemos ese servicio e máis oferta teñamos, en mellores condiciones estaremos para non quedar fora dos investimentos que hai que facer nos próximos anos, porque senón perderemos décadas. Tamén pedimos que a Xunta de Galicia pida as transferencias do que as cercanías, pero tamén, nese caso, que o Goberno do Estado teña que sufragar os gastos, de momento, como fixo con outras autonomías, de modernizar o que é o transporte tamén, os medios, verdad, para vir os trenes e demais. O Foro Cidadán polo Ferrocarril reivindica un tren do século XXI que rescate a comarca do illamento. Esta semana sumou o apoio dos alcaldes da Mancomunidade de Concellos da comarca de Ferrol. O tren deficitario ou non existe, no noso caso non temos ningunha parada e desde logo apoiar esta reivindicación, pero que xa é a nosa dende fai moitos anos. Reiteramos novamente a necesidade de que a veciñanza da comarca de Ferrolterra e tamén das comarriñas betanceiras estén comunicadas coa Coruña e a partir de aí co resto do territorio galego e de España con a conexión que sea acorde ao século XXI e non como a que temos agora, que está prácticamente como se inaugurou hai agora máis de 100 anos.
Despois de se concentraren no apeadoiro de Pontedeume, camiñaron ata o Concello para dar lectura ao manifesto. O foro prepara unha gran manifestación polo dereito ao tren pro próximo 30 de novembro. En política nacional, o goberno de Sánchez saelle unha nova fronte. O PNV pídelle celeridade cos compromisos concordados o tempo que Junts ten aínda máis acorda despois de saber que o goberno alemán non ten previsto oficializar polo momento o catalán en Europa. Junts segue presionando. Os compromisos non se cumpren con xestos, cúmprense con feitos, asegura Turull. Unha mensaxe clara da formación independentista ao goberno de Sánchez. Estiguem preparats perquè venen moments complicats. Haurem de fer front a un context extremadament difícil. Moltes són les amenaces i els reptes als que hem de fer front. Però vosaltres ens heu ensenyat a que no en defugim absolutament ni un. Un día no que tamén se pronunciou o goberno alemán desmentindo a Sánchez. Non hai polo momento pacto para oficializar o catalán en Europa. Así as cousas, os socialistas pídenlle máis tempo a Junts. Tenemos necesidad de intensificar ese diálogo y las cuestiones que tenemos comprometidas con Junts y que dependen de nosotros se han desarrollado. O PNV súmase a Junts e lanzalle a Sánchez outra advertenza, que se comprometa a darlle as competencias concordadas antes de finais de ano. Nosotros esperamos, porque si no sería la verdad muy grave, que haya movimientos antes. Mentres os populares prefiren manterse ao marxe e non opinan ata que se produza a hipotética moción de censura. Iso si, o líder dos populares asegurou que os españois non merecen este goberno. Antes o después tendrá que confesar. Antes o después tendrá que pagar y antes o después tendrá que irse. Se Junts racha con Sánchez, saberémolo o luns. A executiva do partido de Carles Puigdemont tomará unha decisión despois de escoitar os militantes. En 4 días, o 29 de outubro, cúmprese un ano da traxedia que deixou en Valencia 229 falecidos pola Dina. Esta tarde, unha manifestación multitudinaria percorreu as rúas valencianas. Os participantes, cador aínda moi presente de perder amigos e familiares, quixeron renderlles unha sentida homenaxe ás vítimas e aos afectados. Membros de entidades sociais e sindicais pediron a dimisión do presidente da Generalitat, Carlos Mazón. A despregadura militar dos Estados Unidos no Caribe alcanza un novo nivel ca chegada dun portaavións nuclear, acompañado de máis de 5.000 militares e 75 avións de combate. Xa hai uns 10.000 efectivos na zona con buques de guerra, submarinos e aviación. Nos últimos meses, a Mariña asegura ter destruído varias narcolanchas con 43 mortos. Este é o Gerald Erford, o protagonista da maior operación contra o narcotráfico transnacional dos últimos anos. Pros expertos trátase dunha escalada militar sen precedentes na rexión e o Pentágono confirmou que o xigantesco buque con capacidade para decenas de avións de combate estará ali para desmantelar redes criminais e Trump botou máis leño ao lume. Tras asegurar que detivo case toda a droga que entraba por mar, lanzou unha ameaza directa, a da que moi pronto dixo tamén o farán por terra, unha frase que se interpreta como a posible extensión das accións militares a territorio continental venezolano. A resposta de Caracas foi inmediata. Nicolás Maduro condenou o que chama unha agresión. Y se están inventando una guerra que nosotros vamos a evitar. O dirixente venezolano ordenou a mobilización total da Forza Armada Nacional Bolivariana e das milicias en toda a costa do país. Ademais, Maduro pediulle ao Supremo que lle retirase a nacionalidade ao opositor Leopoldo López, acusando de chamar a invasión militar do seu país. Leopoldo López dixo hai uns minutos que Maduro lle quere quitar a nacionalidade por dicir o que todo o mundo pensa, afirmou. Rusia volve a atacar varias rexións de Ucraína. O lanzamento de mísiles e drons deixa 4 mortos e varios feridos. Este novo ataque fai que Zelensky volva a pedir a Occidente sistemas de defensa antiaéreos máis avanzados. A Argentina celebra mañá as eleccións legislativas nas 24 provincias do país para renovar parcialmente a composición das dúas cámaras do Congreso Nacional. Son uns comicios clave para as ambicións do goberno de Milei, que medirá os seus apoios a pouco de cumprir a metade do seu mandato. Case 36 millóns de persoas están chamadas ás urnas nun país no que o voto é obrigatorio para os cidadáns de 18 a 70 anos. A cita electoral levarase a cabo nun escenario de gran polarización entre o partido de Milei, La Libertad Avanza e o peronista Fuerza Patria.
En Lugo morreu un mozo de 23 anos ao emborcar o vehículo no que viaxaba. O condutor do coche quedou ferido no accidente que se produciu na parroquia de Ombreiro. O turismo, no que ia de copiloto falecido, foise da vía pola marxe esquerda e emborcou no quilómetro 7 da estrada LU P2902. O coche presentaba importantes estragos despois do sinistro. A seguridade viaria é motivo de preocupación en Buño, onde denuncian que moitos vehículos circulan con exceso de velocidade, poñendo en risco a integridade da veciñanza. Piden que se adopten medidas que disuadan os condutores de pisar o acelerador. Ao cruceiro de Buño faltalle a cruz desde hai unha semana. A ausencia é consecuencia do último accidente rexistrado na localidade que rematou cun coche subido sobre a base do monumento relixioso. A escasos metros hai un paso de peóns que non garante a seguridade dos viandantes. Yo ya había cruzado con el niño, pero el perro me quedó a medio camino y el hombre en el paso de cebra como si no estuviera. A verdad que a veces é moito. Non che dá tempo de cruzar o paso de peatóns? Os coches atravesan Buño a unha velocidade excesiva. A denuncia non é nova. Hai máis dun ano que a Asociación de Veciños puxo a situación en coñecemento do goberno local. Es un descontrol entre que pasan todos os teados por esta reta para arriba e todos os teados tamén por aquí. Es un peligro. As horas así, sobre todo que é dos locales para tomar os viños e todo tal, pois hai bastante tráfico, un salen ou tal, van un pouco rápido e é perigoso. Queixanse de que o Concello non fixo nada, malia que se comprometeu a aumentar a vixilancia policial e a estudar outras medidas para acabar coas condutas temerarias. Unhas bandas rugosas ou eso, pois non estaría mal, aparte de señalizar esa cadra a 30, como está en Carballo. Ya para empezar un radar les viene genial. Denuncian tamén a celebración de carreiras ilegais á altura do centro de saúde. E un incendio durante esta madrugada nunha residencia de maiores de Cidade Real deixa unha persoa falecida. Un dos residentes do centro da localidade de Carrión de Calatrava morreu a causa das lapas que se orixinaron nas instalacións. Todo indica que se deberon a un fallo nun conducto eléctrico, malia que aínda se investigan as causas. Dúas traballadoras da residencia que colaboraron cos bombeiros na extinción do incendio e na evacuación dos 96 maiores que viven nela precisaron, cada un dos maiores, o traslado ao hospital por inhalación de fume. A residencia foi desaloxada e os ingresados están aloxados noutros centros ou con familiares. E a policía desmantelou dúas organizacións criminais que cometían asasinatos e traficaban con drogas. Axentes da Policía Nacional, nunha operación conxunta cos Mossos de Escuadra, e as autoridades serbias lograron desmantelar dúas bandas relacionadas cun clan serbio que asasinaba e traficaba con cocaína. Hai 13 detidos en España, 10 en Serbia e un en Dubai. En Serbia, ca participación de axentes españois, realizáronse 22 rexistros ca intervención de 300.000 euros, reloxos de luxo, vehículos e teléfonos encriptados. Atribúeselles un asasinato, 3 intentos e a introducción de varias toneladas de cocaína en Europa. As autoridades serbias imputan 28 persoas, algunhas delas en busca e captura. Tráxico e desgraciado accidente en Roma. Un turista morreu ao caer do muro perimetral do Panteón. Un home xaponés de 70 anos faleceu contra as 10 da noite do venres tras caer do muro de 7 metros de altura que rodea o Panteón. Precipitouse na parte traseira do monumento. Ata o lugar desprazáronse os bombeiros, persoal de emerxencias e a policía local, que só puderon certificar o seu falecemento. O Panteón de Agripa, un edificio do século I que atrae multitudes de turistas pola súa arquitectura, está bordeado na traseira por un muro que salva a diferenza do foso con nivel actual do chan. E unha noite máis, como cada ano, volve o cambio de hora de inverno. A manobra é ben sinxela. As 3 serán ás 2 da mañá, incluso os teléfonos móviles xa fan eles sós ese proceso. Unha noite na que poderemos dormir ou sair de festa unha hora máis. Con todo, isto pode afectar o noso ritmo biolóxico. Como cada último domingo de outubro, esta madrugada cambia a hora. As 3 pasarán a ser as 2 nesta volta ao horario de inverno que trae consigo amenceres e anoitecidas máis temperas. A pesar de que os días serán máis curtos, son moitos os que agradecen poder descansar unha hora máis esta noite, sobre todo aqueles que traballan de noite ou arranca a súa xornada ben cedo, é o caso dos panadeiros e as panadeiras. Nos beneficia, más que todo porque es una hora que descansamos, una hora más. Nos eso, afectanos un par de días porque, bueno, siempre se agradece a hora extra, pero realmente enseguida nos acostumamos ao novo horario e non nos afecta excesivamente.
A partir desta noite tocará adaptarse ao cambio, 60 minutos de diferenza que durante os primeiros días poden afectar ao noso reloxo biolóxico, especialmente nos casos de pequenos e maiores. Entre as principais alteracións derivadas dun rápido cambio na rutina atópanse os cambios de ánimo, no apetito e, sobre todo, as dificultades para dormir. O día en concreto que cambia ahora sí que o notas, pero despois personalmente non. Eu sei que teño compañeras que sí que o notan máis, é dicir, que sí que lles afecta un poquinho máis. Eu creo que depende un pouco da persona. Este cambio de hora podería ser, con todo, o derradeiro da historia. Así o pretende o Goberno Central, que transmitiu a Unión Europea unha proposta para eliminalo e manter o horario invernal. O principal motivo da iniciativa son os seus potenciais beneficios para a saúde, pois evitaría eses cambios nas rutinas e se achegaría ao ciclo do sol. Con todo, a adopción dun horario fixo non é máis que unha posibilidade de cara ao futuro, polo que de momento toca seguir adaptándose ao cambio. Cada vez hai máis mascotas, cans especialmente as que lles dedicamos todos os coidados, como a un membro máis da familia. No mercado atopamos todo tipo de servizos e produtos para eles. É un sector en auxe que se promociona con eventos como o Salón de Animais de Compañía que se celebra esta fin de semana en Pontevedra. O salón abrangue todas as facetas que teñen que ver coas mascotas, comezando pola propia actividade física dos animais. Exercicios de axilidade e educación para desenvolver, sobre todo, as capacidades mentais do can. Os cans necesitan traballar, os cans necesitan usar non só a parte física do seu corpo, sino a súa parte mental. É moi importante. Clases prácticas de adestramento para educar ou corrixir malos hábitos, tamén probas deportivas que requiren, máis que nada, moito adestramento. Hay razas que son mejores para poder realizar el trabajo en sí, perros más ágiles, más ligeros. Un perro muy grande le va a costar más hacer los movimientos tan rápidos, pero a nivel lúdico se puede realizar con cualquier perro. Cada raza ten a súa estética, hai algunhas que a explotan case como modelos profesionais. Viven rodeados de glamour e luxo, un nicho de mercado con cada vez máis adeptos. A xente cada vez está máis concienciada. Gústalles levarlos guapos, como ti te pos guapo para salir, pois gustalle levar os cans e os gatos. Novos emprendedores, aquí sirven para orientar a xente que quere volver a meterse neste mundo, a empezar en este mundo, como facer, porque cada día hai máis demanda disto. Como a un membro máis da familia, dáselles tamén a posibilidade de que participen de tradicións humanas. É un sequiño para meter as 12 chuches para darlle as 12 campanadas aos cans. É pensado para crear ese momento con eles. Máis mascotas que nenos, din as estatísticas, que reflicten tamén unha realidade que non mingua, os abandonos. Ojalá no tuviéramos que existir, pero mientras la gente no se conciencie que un perro no es un juguete, es un ser vivo que necesita cuidados, necesita tiempo. Precisan do noso coidado e afecto, porque devolve multiplicado todo o que reciben. Continuamos falando de animais. As granxas de ovellas galegas teñen un problema calá. Ninguén a quere, nin de balde. O Vica, a Asociación de Criadores de Ovino e Caprino, quere impulsar un lavadoiro de lá en Galicia para revalorizar un produto que antes era moi demandado. Nesta pequena granxa do concello lugués de Monterroso, Alejandro e a súa muller coidan de 450 ovellas e 2 años que venden para a carne. Un par de veces ao ano hai que rapar os animais. De cada vez xuntan 4 sacos cuns 500 kilos de lá, unhas 4 toneladas ao ano que non hai quen nas queira. Aínda por riba teñen que pagar o transporte que retire a lá da explotación. Entre a rapadura e o que nos costa o camión sobre 800, 900 euros. É o que vimos pagando cada vez que se rapan as ovellas e se manda lá no camión. Que son 2 veces o ano. Que son 2 veces o ano, o sea, son 8 por 800 euros 2 veces, 1.600 euros. Aínda que é novo, Alejandro aínda se acorda de cando alá valía algo e o que pagaban por ela cubríalle o custo de rapar as ovellas. Antes da pandemia queríana na China, agora nin alí. Nós non aproveitamos alá de ninguna forma porque non podemos, pero sí que cando vamos a talleres de lá e tal, sí que compramos calcetins e mantas e zapatos, que aí mesmamente fan zapatos de lá, bolsos, fan gomas, fan moitas cousas que alá, que se podría aproveitar de moitas maneiras, que cousa que non se aproveita. E nós cando vamos sí que compramos os calcetins e compramos moitas cousas porque non é en comparación alá a roupa sintética. No caso de que o intentasen, tampouco ven doado desfacerse dela pola súa conta.
minimamente dicían que se podía mezclar no esterco, pero non é tan fácil como parece, porque tens que deixarlle uns anos para que se desfaga no esterco. Despois tamén dicían que se podía enterrar debaixo da terra, pero claro, xa é un coste, porque tens que chamar unha pala, facer un burato enorme, enterrala, arder non arde, non ten moito que lle facer, non. O BICA, a Asociación de Criadores de Ovino e Caprino de Galicia, da que forma parte Alejandro, estuda a posibilidade de facer un lavadoiro para empezar a tratar e darlle uso á alá que se produce en Galicia. Dende hai 17 anos, en San Bartolomeu de Insua, en Vilalba, celebran a Tasca do Liño, un proceso esencial na cultura, na economía e na historia galega, que nesta parroquia enxalzan cada ano para rescatalo do esquecemento. Elas, as mulleres rurais de San Bartolomeu de Insua, son as responsables de que o proceso de elaboración do liño estea vivo nesta parroquia vilalbesa, un proceso que empeza na primavera, cando se bota. Despois deixábase medrar ata o verán, que era cando se recollía, sacábase a bagaña, levábase ao río, e despois deixábase secar, era cando se guardaba para as tascas, que é o que recreamos nesta festa, que é onde se procesaba maioritariamente, era onde se lle mazaba e se lle sacaba a aresta para sacar a fibra do seu interior. Detrás deste labor hai un alento. Porque tiñamos na asociación, fai 17 anos, 3 mulleres maiores que conocían todo o proceso do liño e toda a cultura e a actividade que se desenvolvía ao redor del. Recuperan costumes, léxico e irmandade. Tamén un doce típico co que merendaban despois de rematar o labor, o cacho. É pan con leite, cocemos e ao final botamos de azúcar. Está moi bon, hai que probalo. Isto é como a marmita de Asterix e de Obelix. E o que toma desto sale convertido nunha supermuller, como son as mulleres de Insua, ou nun superhome. Pero os homes somos máis pequeniños, temos menos mérito que as mulleres. O traballo comunal e o apoio mutuo e a alegría pois configuran esa Galiza que quere ser, que ten vocación de paraíso. O rematar a Tasca do Liño recréase unha verbena galega das de antes. Con 2 meses de atraso con respecto á data prevista inicialmente, esta fin de semana celébrase en Laza a Romaría Ponte Farruca, un festival que fai bandeira da diversidade no rural e que tivo que adiarse por mor dos incendios do verán. Vestidas á última moda das pasarelas de París, veciñas e visitantes reivindicaron en Laza as tradicións e a cultura do rural galego. É que a mí encanta Ourense, parece a mellor provincia. Teño unha amiga que é de Xinzo, entón empecé a vir a Entroido, a Ponte Farruca, todo que me botan, encanta Ourense. A nós non nos costa moito facer festa, entre eso e as ganas que lle tiñamos ao Ponte Farruca dende o verán. É unha festa na que todos podemos ser nos mismos, ca nosa propia esencia, sen que te miren mal, sen que te xuzguen. A Romaría de Ponte Farruca promove a igualdade e a diversidade a través de actividades populares como os cantos de taberna. Primeiro, un obradoiro para aprender a entonar. E cando as voces están xa entrenadas, é a hora de actuar. E despois que a xente estivera toda animada e que por aí está todo o mundo, vanse facendo microfoliadas mentras van pasando os cantos de taberna, a mí pareceme chulísimo, verdade? En un contexto en que pensamos que a diversidade de xénero e sexual é unha cousa de Madrid, de Barcelona, de cidades grandes, urbana, que en realidade é unha cousa que permea todo tipo de comunidade, de culturas. Tamén hai tractorada engalanada, todo un exercicio de fantasía e xogos labregos pros que compre forza e habilidade. Ti solo! Hombre, son innovacións que non esperábamos, que nos enseña a como cargar os tractores de herba cunha moda nova. Concertos, feira de artesanía, xantar popular e, sobre todo, a convivencia entre xeracións completan o cartel desta festa que empeza a competir co célebre Entroido de Laza en capacidade de convocatoria. En Vilagarcía arrincou unha nova edición do Curtas Festival do Imaxinario. Nunha semana, este evento exhibirá máis de 100 filmes, este ano dedicados aos monstruos. Paula Cantelar, que está ali en directo, comezaron xa as proxeccións de terror.
Si xa se viron moitas hoxe aquí en Vilagarcía de Arousa, David, e ainda as que quedan porque este Curtas Festival do Imaxinario ainda continúa ata o 2 de novembro, coincidindo precisamente o famosísimo Halloween polo medio. E ollo, porque aquí o menos terrorífico que se puido ver hoxe en Vilagarcía foron eles, os cazadores de fantasmas, que tampouco se quixeron perder este festival, non é así? Están aquí agora para mirarme se teño ou non fantasmas. Un festival, por certo, que naceu no 1973 e que este ano mistura terror, tamén fantasía, en o que non solamente se puideron ver animacións, lungametraxes ou curtametraxes, senón tamén exposicións das personaxes maléficas das películas, tamén incluso masterclasses para aquelas persoas que se queren dedicar ao xénero e ao cine, como poden ser as masterclasses para definir e para diseñar esas personaxes maléficas, así que xa ven, para todos os públicos e tamén para todos os gustos. A unha semana do Samaín, Vilagarcía é xa territorio de cine de terror e fantástico. O festival arrincou onte cun clásico alemán de 1924, precursor do cine de terror moderno, As mans de Orlac. E esta mañá a Sala Antón Rivas Briones abría de novo nesta edición número 53 do Curtas cunha chea de actividades e máis de 150 proxeccións que se desenvolven ata o día 2 de novembro. Temos as películas máis, digamos, hardcore para o fan máis acérrimo, temos películas máis familiares para familias, exposicións como esta de Marvel para, digamos, o máis mainstream, e logo temos as dos monstruos tamén para os máis heavy metal, non? Moitas delas, a inmensa maioría en Premier Galega como mínimo, moitas outras en Premier Nacional, Europea, Mundial. La Casa en el Árbol levou esta tarde os espectadores ao bosque de Ceánuri en busca dun depredador. ¿Y si no solo vuelve Jesús? ¿Y si también vuelve él? La acogida, la verdad, que ha sido encantadora. La gente se ha quedado totalmente mirando la pantalla, que era lo que esperábamos. Y nada, y con muchas ganas de ver opiniones y tal, porque la verdad que se ha hecho con mucho cariño. La primera vez que enseñamos la película aquí en territorio español y pues la verdad que un placer como nos han acogido en Curtas, un sitio espectacular. E desta hora na pantalla temos a tensión dunha colección de cintas de vídeo de Halloween, onde se loita pola supervivencia entre trucos e tratos de historias enrevesadas. Alfonso Rueda agradece o traballo do ata o de agora delegado do pobo saharaui en Galicia, Mohamed Medi, que será substituído no cargo. O presidente da Xunta reuniuse con el para darlle as grazas pola súa dedicación para manter vivos os lazos de solidariedade entre Galicia e o pobo saharaui. Lembra a Xunta que dende que se puxo en marcha o programa Vacacións en Paz, as familias galegas levan acollidos case 8.000 nenos que viven nos campamentos de refuxiados saharauis. Valdesoto, na localidade de Siero, é o pobo exemplar de Asturias 2025. Os reis, a princesa Leonor e a infanta Sofía visitaron durante case 3 horas esta parroquia para entregarlles oficialmente este recoñecemento, que cada ano concede a Fundación Princesa de Asturias a unha vila, aldea ou espazo paisaxístico do Principado. Valdesoto presentou a súa candidatura durante 21 edicións. A familia real foi recibida cunha recreación dos oficios e dos usos e costumes de hai un século. O pobo constitúeno 1.800 veciños dedicados ao campo, a minería, a industria e os servizos. A princesa Leonor destacou o esforzo colectivo de Valdesoto como o mellor espírito asturiano para poñer en valor as súas tradicións e cultura. Estamos aquí porque quiero que todo el mundo sepa lo acogedores, cariñosos y ejemplares que sois. Lo habéis demostrado durante mucho tiempo, mucho antes de que presentarais por primera vez la candidatura a este premio, cuando yo no había ni nacido. Pero creo que ha merecido la pena la espera y la paciencia para ver ahora todo lo que habéis logrado con el esfuerzo colectivo y el modo en que los vecinos os unís para poner en valor vuestras tradiciones y vuestra cultura. O Xacobeo de Ximnasia Rítmica reúne esta fin de semana en Santiago 800 atletas e grandes figuras internacionais. Convértese así Compostela no epicentro internacional deste deporte que a disputa do torneo internacional Viravolta e a gala internacional da rítmica no multiusos do SAR. 800 atletas procedentes de toda Europa, mesmo con primeiras figuras do panorama mundial. Cítanse nun evento que combina a competición de alto nivel co espectáculo e a solidariedade. A madriña é a olímpica Carolina Rodríguez e a recadación das entradas destínase á Asociación de Cancro Infantil e Xuvenil de Galicia.
E despedímonos cunhas imaxes espectaculares do incrible cruzamento en Suráfrica por parte de dúas persoas sobre unha corda frouxa suspendida a 250 metros de altura sobre un canón. Son dous intrépidos deportistas surafricanos que realizan a fazaña de cruzar Waterval Bowen sobre unha corda frouxa de 1,2 km de extensión e instalada a 250 metros de altura sobre o canón. Establecen unha nova marca tras facer o percorrido máis longo instalado no continente africano. Sen dúbida, un exercicio de concentración e equilibrio apto para moi poucos. A información, xa saben, continúa actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal.